Un ano máis e xa van 12, o son das arpas volverá a encher cada recuncho da vila de Noia. Dende o 30 de xullo desenvolverase unha nova edición do Noia Harp Fest, unha cita consagrada xa a nivel mundial. Un festival que está considerando os 3-4 mellores do mundo, e para iso sempre se necesita unha parte económica importante. Sei que eles fan maravillas co que teñen, porque estiran a los colaboradores del colaborador que conozco a non sei quen, por eso o agradecemento sempre a Nalgures e a Rodrigo. O programa inclúe concertos a cargo de destacados músicos galegos como Alba Barreiro ou Fernando Raña, mesturados con arpistas de referencia internacional, entre eles Kevin Le Pennec ou Jofre Brito. Kevin Le Pennec, un artista bretón de Brest, ele é novo pero ten unha longa xa carreira, gañador de moitos premios, o Premio de Lorient, do Dutch Harp Festival. Continuaremos o venres, ademais de cun concerto de Aeda, que explicará Rodrigo no Coliseo de novo, con Jofre Brito dende Colombia, un home que trae unha proposta moi atractiva da música llanera, moi espectacular e xa coñecido en todo o mundo. Os 4 días de programación oficial hai que engadir o concerto da Real Filarmonía do día 7 de agosto na gala de entrega do Premio de Composición Portus Apostoli. Ven a tocar a Real Filarmonía e ven a facer a estrela mundial de dúas obras, unha primeira que foi a ganadora do terceiro Premio de Composición Portus Apostoli, un premio internacional que ten convocado o Noia Harp Festival, está facendo os últimos anos, cada vez con máis valoración. A cita conta co apoio da Xunta a través de Turismo de Galicia nunha clara aposta por estes festivais en pequeno formato que contribúen a consolidar a oferta de turismo cultural en toda a comunidade. É de agradecer a colaboración da Axencia Galega de Turismo, representada a través do director Merelles, e tamén queremos agradecerlle esa colaboración tanto no aspecto organizativo como no económico para que poida ser unha realidade ano tras ano. Ademais de poñer en valor a música e este instrumento, e os intérpretes pon en valor tamén unha das vilas con unha trayectoria turística moi importante. O festival se ven a engadirse a esa oferta de verán que ten a vila, que non só no eido do que son os recursos naturais, as praias ou mesmo a gastronomía, senón unha aposta, como dicía o concelleiro, por o turismo cultural. Precisamente a elección dos escenarios contribúe a dar a coñecer o rico patrimonio da vila, con concertos programados nas igrexas de Santa María Nova e San Francisco, a Praza do Tapal, o Coliseo Noela ou o claustro da Casa do Concello.